A programación do Entroido na Pobra arrancará este venres cunha festa infantil en colaboración coas AMPAs na Praza Maior e a discomóvil nocturna para mozos. A partir das 11 da noite, para a xente máis xoven e a xente para amenizar a noite do venres de Entroido, contaremos ca discoteca Chocolate, ca discomóvil Chocolate para facer a festa choqueira. O sábado desenvolverase por segundo ano o Entroido esperpéntico, ambientado nos anos 20 e 30. O Cantón da Leña retrocederá un século con veciños caracterizados de época que poderán participar nas actividades a desenvolver durante toda a xornada. Imos ter actividades desde a primeira hora da mañán, podemos disfrutar de un coche de época de 1929, de un fotógrafo de época coa súa cámara, de forma que a xente que queira, sempre disfrazada dos anos 20 e 30 do século XX, pois poderán sacar as súas fotos nestes espazos. Este Entroido esperpéntico complementarase coa proxección dunha versión de Los Cuernos de Don Friolera e a exposición Vístete de Entroido con máscaras e figuríns inspirados na obra de Valle. Coidamos que esta edición de Televisión Española e de José Luis García Sánchez, que rodou a película logo de visitar a Pobra do Caramiñal tamén e de buscar exteriores nesta zona, ainda que logo non foron utilizados na película, pois merecía a pena que estuvesen visibles para o público. Tamén ás 8 da tarde intervirá nun monólogo o actor Suso Martínez, cun monólogo feito tamén a propósito para este evento, como interpretando obviamente o papel do Tenente Astete. Ás 9 tamén teremos o discurso de Valle Inclán, que este ano estará encarnado por César Cambeiro. O domingo 23 terá lugar a festa infantil co concurso de disfraces inspirada en temática espacial e o martes o gran desfile de disfraces e carrozas percorrerá as rúas da Pobra. Que sairá dende a Covecha e rematará na rúa Castelao, onde se levará ali a cabo o concurso presentado polas humoristas Anabel Gago e Chelo Dorrejo, que se meterán no papel de A Quixota e Sancha Panza. Cada carroza recibirá 200 euros de gratificación tan só por participar. No caso de presentarse máis de 7 carrozas, os 1.400 euros de gratificación repartiránse entre todos os participantes.